No amor non hai ataduras. É o lema que berra o cartel deseñado pola pontevedresa Nuria da Costa, co que obtivo o segundo premio de imaxe gráfica no concurso organizado pola Consellería de Igualdade con motivo do 25N. O cartel o basei na historia do Fío Vermello, que a historia conta que tes un extremo atado no dedo maiñiño e o outro extremo está atado no dedo da túa alma xemelga. No cartel, a víctima está atada co fío para representar el abuso que hai nela co que se camufla como amor. Para promover a igualdade de xénero, no IES Sánchez Cantón, no que Nuria estuda cuarto da ESO, contan cun Consello da Muller Nova, un grupo de traballo que dende o curso pasado funciona en centros de secundaria de Pontevedra. O que facemos é traballar co alumnado, alumnos e alumnas de todos os cursos do centro, e o que facemos, ademais de conmemoracións como a de hoxe, pois o que facemos é traballar sobre actividades e propostas que podemos facer para que se traballen nas aulas e concienciar pois que o tema de igualdade nos queda un camiño aínda por percorrer e facer que ese camiño sexa o máis breve posible e que consigamos pois a igualdade efectiva o antes posible. O seu é un traballo a longo prazo que pouco a pouco dá os seus froitos. Todas estas cosas son un traballo a medio e longo prazo, es decir, os resultados non se van a ver inmediatamente, pero sí que se nota que se empeza a ver certo calado, non? Empezamos a poñernos, como digo, moitas veces esas gafas lilas, esos lentes lilas, e aprendemos a ver as cousas que nos parecían normais ou que nos pasaban desapercibidas, pois aprendemos a velas xa con outra visión un poquinho máis en canto á igualdade de xénero. Un esforzo máis para loitar contra actitudes de violencia de xénero na adolescencia. En eso, a clave está na educación, evidentemente. Temos que loitar contra moitos dos programas que hoxendía se ven nos medios de comunicación e teñen moito tirón e que están facendo moito dano, creo, nese sentido. E o que nos toca a nos, pola nosa parte, ir poñéndonos a grande area para ir minimizando, digamos, que ese risco de retroceder en canto á igualdade. No Sánchez Cantón, o se conmemoraron o 25N e lembraron as mulleres falecidas no 2018 vítimas da violencia de xénero.